Vilagarcía e a súa contorna perderán calidade asistencial co novo concurso da Xunta para adxudicar o servizo de ambulancias do Salnés. Aínda que a concesión traerá á comarca a demanda da medicalizada, eliminará unha asistencial con base na capital arousá. Aparte de que poñen unha ambulancia de soporte vital avanzado, medicalizada, que chamamos medicalizada, de segunda categoría, meten a cafrada esta de sacar a ambulancia que era un apoio, a de soporte vital básico, que era un apoio que estaba aí esas 12 horas de día, que realmente cando máis falta facía, que é unha ambulancia que era moi importante para o traballo diario das urxencias da zona de Vilagarcía. Nos consideramos que é de segunda categoría porque poñen con menos personal do que realmente se ven poñendo no resto da comunidade dende sempre. Dende a CIGA denuncian que a medida non ven apoiada polas cifras. A ambulancia que se retirará con novo servizo apoiaba a que traballa 24 horas en Vilagarcía e na contorna. Xuntas realizaban ao redor de 5.300 servizos por ano, un traballo que non vai realizar a medicalizada. A medicalizada é para outras cousas. A medicalizada é para infartados. A medicalizada é para cousas gravísimas. A medicalizada é un hospital en si mesmo. O único que non ten é camas ao lado, pero é o grado máis alto das urxencias. Non está para andar a pasear o cabalo con esguinces ou con outro tipo de historias. A eliminación desta ambulancia forrará a Xunta uns 130.000 euros ao ano. Pola súa banda, dotar a medicalizada dun único técnico de ambulancia suporá a perda de 30 postos de traballo. A diferencia de costo de perder ambulancias a 12 horas non chega a 100.000 euros. Non chega a 100.000 euros. E por 100.000 euros o Partido Popular estafa outra vez ao Salnés? Ademais, a CIGA sinala o alcalde de Vilanova como responsable de que o Salnés non contará antes cunha ambulancia de soporte vital avanzado. Pero non a hubo antes, seguramente 2 ou 3 anos antes, por culpa dun nefasto alcalde, que ademais é médico, que é o alcalde de Vilanova de Arousa. E non o digo Xavier Aboi, ni non o digo os técnicos, non o dixeron altos cargos da Consellería de Sanidade en Santiago. O sindicato fai un chamamento ao sentido común. Esta semana manterán un encontro co 061 para reclamar un cambio na súa postura.